Gatiños, jatiñas, gatíos, a mostra itinerante da Deputación de Pontevedra fai parada dende hoxe na comarca do Salnés. A iniciativa, que se marca na programación do Ano da Lingua do Ente Provincial, busca fomentar o uso do galego entre os máis pequenos e poñer en valor as distintas variantes dialectais. Unha misión que neste caso asumen os bolechas, unhas personaxes recoñecidas e queridas pola meirande parte dos cativos do país. Entendemos que neste Ano da Lingua as crianzas un dos sectores onde é máis preciso actuar, porque o número de falantes en estas cidades, pois, por desgraza, está diminuindo, e creemos que a mellor das fórmulas posible de facelo pois é sempre dun xeito lúdico e a vez didáctico. Eu creo que aí a figura dos bolechas, eu creo que é un formato xa moi consolidado en todo o país e que realmente é fácil achegarse a rapazada con eles. A inclusión das variedades dialectais na mostra tamén é un polo de atracción para todas as familias. Eu creo que coas variedades dialectais estamos xogando con eses pais e nais, con eses avós e aboas, con esa familia de máis idade que siguen mantendo en cada lugar a súa variedade dialectal, e entón é a maneira tamén de que se sintan partícipes e se xa máis interactiva aínda se cabe a exposición. A mostra está dividida en 12 espazos que convidan a aprendizaxe, a experimentación coa lingua e, por suposto, a diversión. Os pequenos mesmo poden interpretar cancións ou protagonizar a súa propia representación teatral, e todo para fomentar o uso da lingua entre os nenos, unha misión sen dúbida moi complicada nunha localidade como Vilagarcía, onde o uso do galego entre as crianzas é prácticamente nulo. Isto é unha forma precisamente de achegar a nosa lingua aos máis pequenos. Neste caso, hoxe temos aquí na inauguración aos máis noviños do Colexio da Escardia, pero esperemos que ao longo destes días se acheguen pois non só a rapazada de Vilagarcía, senón tamén pois da comarca. Gatiños, jatiñas, gatíos manterá as súas portas abertas en Vilagarcía ata o 26 de xuño. A súa seguinte parada será a comarca do Morrazo.